Eu son un vello de 80 anos, conocín a Castelao, cheguei a insultalo incluso, porque era máis revolucionario que el. Aos 16 anos un é máis revolucionario que un home de 40 e tantos anos, como tiña Castelao entonces. Meu pai viña da Coruña, era da Fundación das Irmandades da Fala, e o nomean a el para que tome unha representación das Irmandades da Fala en Santiago. Entón, aquela casa, da Casa das Tumbonas, convertiuse en unha especie de reunión de xentes que viñan do galeguismo, que viñan a estar alí, alí estaba Castelao, alí estaba Otero Pedrayo, alí conocían a todos esta xente que a República constituíu unha gran esperanza, porque verdadeiramente se salía desa España catastrófica do 98 e a República supoñía algo rexenerativo, algo, unha ilusión que, con todas as institucións que se habían creado. Os comunistas traballamos moito máis que os mismos galeguistas polo estatuto. Os comunistas e os socialistas en aquel momento, porque había unha unificación, Xuventudes Comunistas Unificadas, non? Que traballamos máis que os mismos galeguistas, pintando a calles, pintando a calles, facendo propaganda, verdadeiramente, en eso nos habíamos volcado. Creíamos que íbamos a cambiar o mundo, claro, como esa época se sabe que creu que todo pode facer e tal, e que íbamos a barrer con todo, non? E todo eso destruíron. No ano 36 prohibiron os seminarios estudios galegos, desmantelaron todos os laboratorios da universidade. Foi un choque tremendo, non? Ángel Casal ven de Madrid de presentar o estatuto. Viña con López Bouza, que era o secretario da Diputación, que se queda na Coruña, López Bouza, o matan a López Bouza, que era o presidente da Diputación, e el ven aquí, se asoma ao balcón e dice: na Coruña temos noticias de que están loitando na calle, tal, e no tal, hai que axudarlles, botarlles unha man a Coruña. Cando chegamos a la Coruña nun Castromil aquelo, pois, xa estaban na estación os militares, estaban barrendo con ametralladoras, todas, non había nada que facer. Despois uns tíos da Coruña viñeron a dicirnos que, bueno, non o busquedes ao voso pai porque o mataron. De acordo, apareceu alá por Palas de Rei, por cosa, nunha cuneta, iso era o paseo. Si, os acaban de poñer en libertad, estaban os falanxistas fora, os collían, falanxistas e outros. Collían, claro, poñían en libertad, eso lle chamaban dar un paseo, claro, que era unha diferencia do que é un fusilamento, non? Eu salvei a miña vida escondéndome. Estuve 6 meses nunha casa dun tío meu en na Coruña, sin salir de allí. E bueno, logo despois a vida continuou. Terminada a guerra, pois me fun para Madrid, estudiei Bellas Artes alí. Despois, claro, non se sabía, verdade, non nos enterábamos da pobreza intelectual que estábamos padecendo alí. Terminada a guerra, a Segunda Guerra Mundial, no 46, eu pude salir fora a Londres. Toda a cultura verdadeiramente se foi ao exilio, se foi ao exilio toda a cultura importante de España se foi e morreu no exilio, que isto é o grave. Isto é unha historia moi negra, non? Pero non hai outra, e un se van acabando os anos de vida e non temos outra cosa que facer, aguantar, nada máis.